No 2016, a Concellería de Igualdade do Concello de Pontevedra, encabezada pola nacionalista Carme Fouces, lanzaba en redes unha campaña para dar visibilidade ao acoso e a violencia machista entre a rapazada. Nacía o cancelo Primacoso, que agora a xornalista Cristina Fallarás sinala como precursor do seu propio traballo. Que el 17 se lanza o eclosiona el Me Too y en el 18 yo lanzo Cuéntalo. Pero este era el modelo. Y es un modelo que sigue funcionando. Para mí tenía un segundo paso, que era dar voz a las mujeres que no pueden hablar desde su propia cuenta, que no pueden sencillamente poner un hashtag, porque, ¿verdad?, si tu marido te muele a palos, mejor que no digas desde tu cuenta "mi marido me muele a palos", porque igual cuando llegas a casa te parte la cabeza. Fallarás recolle no seu perfil de Instagram testemuños sobre acosos e violencias machistas de mulleres anónimas. Algunhas destas mensaxes provocaron o escándalo que rematou coa dimisión do político de Sumar, Íñigo Errejón. Hoxe a xornalista sentou en Pontevedra para falar con Fouces sobre espazos seguros de denuncia de violencia sexual. O acoso quizás sexa o que máis encaixe co que hoxe acontece, grazas a que as redes sociais pasaron a ser un instrumento moi importante. No seu momento, cando fixemos Plin Acoso, aínda non tiñan ese impacto. O hashtag estaba pensado, verdad, Isma, para que funcionara en todos os idiomas. Por eso non se chamaba primeiro acoso, ni primer acoso, sino que fixemos o hashtag un pouco para que fora o máis internacional posible. E, bueno, creo que fixemos aí un traballiño que foi abrindo portas, foi abrindo camiño e foi abrindo un pouco o que hoxe estamos aquí. Precisamente un espazo seguro de denuncia é o que busca ofrecer Cristina Fallarás a través do seu perfil de Instagram, creando unha memoria colectiva da violencia sexual. De repente, miles de mujeres nos hemos puesto a narrar la violencia sexual recibida, y esa violencia sexual no había sido narrada antes, pero sobre todo, desde luego, no había sido narrada con nuestros propios testimonios y en nuestras propias voces. ¿Qué pasa? Que el hecho de que esté narrada de manera anónima, por lo pronto protege a las mujeres, pero genera unos cambios, un desasosiego social por parte de los varones y de las instituciones que no generaron los hashtags anteriores. Es decir, de repente me encuentro que hay una avalancha de protestas y una avalancha de amenazas, algunas de ellas amenazas de muerte contra mi persona, porque les molesta que la víctima no ponga el cuerpo. Fallarás recompilou algunhas destas testemuñas no libro No publiques mi nombre. Todos os beneficios destinaranse a unha asociación sen ánimo de lucro que traballa na divulgación e no apoio ás mulleres que relatan as súas experiencias no eido da violencia machista.